digo que ten que mirar os espacios todos, pero eu mando ir para a esquerda. Pero primeiro que ten que mirar aquí ao que queda para a dereita. Porque isto é sin salida. Este daqui non ten salida. Este sería o merendeiro. Me digo, vale. Este aquí teño para poñer a merenda. Teño un toldo se canta ao sor, deste como dirás festas. ¿Cómo va moviendo así a...? Ay, qué chicas. Ay, nunca os dirá así, no, eso es verdad. Ay, amorzinho, que te cansas. Dios mío. Isto teño a corda, porque ás veces meto aquí na estaca que me